Cando te metes na universidade senior, eres máis responsable, te metes para aprender algo máis do que xa tes aprendido, ou non algo máis, sino algo novo, porque hai moita xente, polo menos na Coruña, que non foi nunca á universidade. Din que a idade non é unha razón para deixar de aprender. Precisamente, cando chega a xubilación, o que sobra entre os nosos maiores son ganas e tempo para poder facer aquelas cousas que quedaron pendentes. Moitos maiores elixen a universidade para seguir formándose, pero dende unha perspectiva máis persoal que profesional. Son moitas as persoas que volven ás aulas tras a xubilación. Son bastante curioso, gústame chegar un pouco a conocer os entrexixos de moitas cousas. Cando eres xoven, estudias para probar e para sacar un título. Agora, pois vas aí para aproveitar o tempo e desfrutar. A diferencia máis importante é que cando eres xoven vas a clase ou non vas a clase. Cando te metes na universidade senior, eres máis responsable, te metes para aprender algo máis do que xa tes aprendido. E case sempre volven para estudar ou, mellor dito, aprender algo que non ten ningunha relación coa súa profesión. Eu sempre fui un mal estudiante de historia, cando estudiaba historia no bachiller, ou de idiomas, e agora estou matriculado en historia e en inglés. Tenemos que hacer un trabajo que tenemos que analizar cuántas películas se habían hecho del Quijote y cuántas películas se habían hecho de William Shakespeare. Y el profesor reunió a un equipo que éramos Erasmus, alumnos de grado y mayores. Un dos encantos de volver ás aulas a estas idades é a socialización. O ciclo integrado permite aos estudantes sénior compartir aula e contidos cos estudiantes dese grau. E ao final te sentas ao lado, rapaz, primeiro tratan de doste, pero logo xa non pesas hielo e traballas con eles tranquilamente. Non fan exames, pero teñen as mesmas obrigas que a un estudiante universitario. Apostan por unha metodoloxía centrada nos traballos, nos debates e, sobre todo, na experiencia vital deste grupo de persoas. A universidade enséñache cousas, pero a vida ratifícache outras, te mete máis na realidade. En Galicia hai máis de 3.000 alumnos sénior matriculados. A demanda de prazas é tan alta que hai alumnos e alumnas en lista de garda.